Fisioterapia e música. Tocas a trompeta como Louis Armstrong? Es un crack coa armónica? Ou o teu é máis a batería ao Led Zeppelin? Sexa como sexa, se a música é a túa paixón, moito ollo coas lesións. Cos instrumentos de vento madeira presta atención aos antebrazos e ás bonecas, xa que tenden a sobrecargarse se pasas moitas horas practicando. En instrumentos de medio peso como o clarinete ou o oboe, a dor principal focalízase no primeiro dedo da man dereita, xa que soporta o peso do instrumento e pode sufrir unha contracción muscular mantida. Unha patoloxía común é a síndrome de atrapamiento nervioso, do nervio interóseo posterior, e é bastante dolorosa. Moitos flautistas sofren tenosinovitis de Kervain, unha inflamación do tendón que produce dor aguda nos músculos do pulgar. O dedo en gatillo ou resorte, atascado en flexión, tamén ocorre a miúdo, así que moita precaución. Cos instrumentos de vento metal, o que sofre é a musculatura dos beizos. A síndrome de Sachmo provoca un desgarro muscular desta zona e tamén pode sufrir trastornos da articulación mandibular. Presta atención. Os instrumentos de percusión poden danar a zona cervical, dorsal das costas e a cintura escapular. Pero tamén sofren a musculatura do brazo e do antebrazo cos movementos repetitivos e de impacto. Ollo coas escordaduras de boneca. Para previr todas estas doenzas, lembra: quentar as zonas sensibles á conciencia antes de cada ensaio ou actuación. Estirar unha vez terminases. Coida os aspectos ergonómicos, altura, distancias de colocación de instrumento, etc. Vixía a túa postura e corríxea se non é correcta. Realiza exercicio aeróbico e de fortalecemento físico para tolerar mellor as longas xornadas de traballo. E non esquezas que os fisioterapeutas son os teus mellores aliados. Acode a eles antes.